Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Ola, que tal? Como están? Benvidos un día máis o Faradoiro. Se comezamos un pouco antes do habitual, por suposto, analizaremos en tertulia, como sempre, as noticias que deixa o día, comezando pola segunda xornada do suizo polo roubo do Códice Calistino. Oxe declararon Os tres acusados será na segunda parte do programa Antes toca conversar con Víctor Casas Que é o secretario xeral de Podemos Compostela Benvido Víctor, moitísimas gracias por aceptar o convite Moitas gracias a vos bueno, A última vez que estivo vostede por aquí Foi para debater cos outros dous candidatos A dirixir Podemos en, en Compostela uh -huh. En primer lugar, Noraboa, pola súa elección E en Moitas segundo gracias. lugar, preguntarlle se se arrepentiu De terse metido nesta lea a arrepentirse no, non é a palabra, pero sí que é certo que, que o calendario é bastante intenso eh, para alguén que, como a min, é a súa primeira incursión en, en organizacións deste, deste tipo, é unha novidade, unha novidade constante afrontarse a certas cousas a que non está acostumado, pois desde interpretacións por parte de medios a ter que marcar unha folla de ruta cunha, cunha prisa bastante acuciante polo feito de que as municipais son un fito que temos aí en nada, vamos. Bueno, falamos agora enseguida das eh, municipais. E toca lle dar a cara neste momento. Eh, dende cando están Podemos? Pois pues penso que en de a primeira reunión penso que non puiden ir, pero en de febreiro, o sea, a nivel de a chegar nas asambleas, dende a segunda asamblea estou. E, bueno, eh, xa dende o primeiro momento... minuto cero, podemos sí, dicir, no prácticamente. Sí, porque dende minuto cero contactei co, cos promotores do proxecto por se precisaban algunha cousa, incluso, bueno, mandei un algo información, se si podría ser relevante. bueno, si sí, tenemos algunas directrices, eh, aquí a nivel eh, en Compostela, pues eso, pienso que sí fue la segunda asamblea, cuando uh -huh. pudieron asistir. ¿Y qué tal estos primeros días como secretario general aquí en, en Santiago? Bueno, eh, hay cosas que cambian, cosas que no cambian a vida de un. O sea, fundamentalmente a, a mayor modificación, los eh, medios, fundamentalmente, o interés de los medios, a nivel de la rúa todavía no percibí ningún tipo de... de nivel de coñecemento máis alto. Xente igual te coñecía previamente que, que, que se decata do tema, pero... Xuxiro sí, sí, que veñas tertulias de correo televisión, eh? que seguramente así, eh, pois pues sí que empezarán a recoñecer pola rúa. Eh? Eu non estou dicindo que quero que me pola rúa. Digo, falo dun feito, que sí que é verdade que a nivel mediático sí que o... Oh, a intensidade das chamadas, das solicitudes é moito maior, pero, bueno, non vexo a nivel rúa, non o noto. Bueno, pois pues, rematou ese proceso local e agora estamos no proceso para elixir a xente que vai mmm, coordinar Podemos en, en Galicia uh -huh. e o que vai ser a cara visible de Podemos en Galicia, e uh -huh. é un proceso eh, farragoso, non? Está todo por decidir aínda que supostamente vai estar rematado a mediados de febreiro, non? Si, sí, eh, é un proceso que ten unhas características propias, eu entendo que a xente que este afora do, do, da dinámica de Podemos parece allé farragoso, é un proceso realmente interesante, porque leva aparexado un unha parte importante de pedagogía democrática, no feito de aprender como como imos eh, traballarse. en algún momento temos algunhas responsabilidades de goberno. desde o primeiro momento, o que se pretende aperturar o proceso a todo o mundo que podes incorporar. Eh, co tema do, do proceso en concreto, o proceso autonómico ten unha, para o punto de vista unha complexidade que os diferencia bastante dos outros dos procesos previos, tanto da conformación dos órganos estatais como da conformación dos órganos municipais, que ten que ver con que tanto no estatal como municipal había unha variable de coñecemento. Cando a xente quería pois, decidir sobre que estructura quería a nivel estatal, pois a xente máis relevante, as posturas máis relevantes, eran representadas por xente que, que todos os telespectadores, Conocían, es decir, Pablo Iglesias, todo el mundo conocía a Pablo Iglesias, a Pablo Echenique, Teresa, eh, Teresa Rodríguez, todas las más o menos era muy fácil identificar. Mm. Ahora no? Ahora no? Eh, sí. ¿Por qué? Porque en no un ámbito local también pasó algo parecido. En no un ámbito local, a coincidir en asambleas, a coincidir en cierto tipo de actos, había una variable de proximidad que hacía mucho más fácil identificar a quién se decantaba aún. En un proceso como autonómico, eh, tendo en conta que se está construindo dentro baixo cara arriba e non haber ningunha estructura que, que xerza de, pues, como decir, de, de difusora da, das diferentes propostas que hai, é algo máis, teño que reconhecerlo, bastante máis caótico, penso que vai ser ter un nivel de complexidade maior cos anteriores. Vosto ve ten algún favorito para dirigir Podemos en Galicia? Non, eh, a verdade é que espero que eh, o, a lista que saia, bueno, o, os compañeros que saian, tanto os dous órganos, Secretaría Xeral, bueno, os tres órganos, porque neste caso se escollo máis, Secretaría Xeral, Consello Cidadán e Consello de Garantías Democráticas, espero que fagan o mellor para, para que a estructura da organización cale no territorio e podamos ter unha, unha organización realmente potente. Bueno, haberá que ver, eh, que agardar para ver a quen apoia a dirección do partido, porque ao final parece que eh, o que decide Pablo Iglesias é un pouco o que se vai facendo, non? É o que estamos vendo. Bueno, remitir todas las decisiones a, a perspectiva de un único individuo en un proceso como Podemos, eh, pienso que no he muy llegado a realidad. Es verdad que existe un grupo promotor con una preeminencia notable, que desde el primer momento están encabezando proceso, pero bueno, intentar ver baixo, detrás de cualquier movimiento a de Pablo Iglesias parece un poco. o sea, que, que, Sobre todo que no me explico qué está pasando. Sí que es cierto que. dende, repito, o grupo promotor, a xente que inicialmente puxo en marcha esta iniciativa, eh, teñen certo interés, eh, certo interese, pois, en, en que os procesos movanse unhas coordinadas máis ou menos claras. Non? E penso que o que está facendo ese apoio, pode ser máis velado ou máis ou, ou menos discreto, eh, ten que ver coa, con compartir unha perspectiva estratégica, non? sobre todo en crear un organi unha organización que poida eh, estar á altura de estructurarse con vistas a tener una prominencia no electoral. Uh -huh. Que es una cosa que, bueno, es importante tenerla en cuenta. Es decir, es verdad bueno, que esto momento... parece lógico, de feito, te lo muy en cuenta. Sí, eh, pienso que esa, compartir esa perspectiva estratégica, non, o sea, unha ma... como decía Rejo, una sorte de maquinaria electoral que no me que esquece donde ven, que, ten, que esté altamente imbricada con la sociedad, e con el co, e co tecido asociativo, pero que en último término entienda que para cambiar... A realidade social e a vida da xente precisase de poder político. Entón, quizáis, un pouco, o vencellamento vendado da, da capacidade mostrada de ter esa perspectiva estratégica con vistas a dirixir Podemos a ser unha verdadeira máquina electoral. Bueno, nese grupo promotor do que fala vostede, hai unha compostela, Carolina Vescanza, supoño que a vostede lle toca máis falar con ela que con Pablo Iglesias, por exemplo, non? A a min non me toca falar con nada porque unha cousas que penso pero él que Pero el está vindo por Galicia sí, bastante últimamente, quero dicir. Sí, sí viu, vi, é verdade que si sí que te algún contacto con ela, pero incluso antes de ser escollido, quero es decir, contactos como podían ter moitísimos compañeiros porque si sí que Como outras persoas inscritas en Podemos. Sí, sí, fixo se tentouse facer pois pues, unha sorte de de potenciar os procesos locais, pois pues, bueno, pois pues, recorrendo os diferentes círculos, pero tampouco decantando un apoio claro cara a ninguna das candidaturas simplemente fomentando a participación uh -huh. eh, sí que é importante non hai das o sea, potencialidades que ten Podemos é que non ten órganos intermedios a que me refiro? que por exemplo, non hai unha supeditación orgánica do secretario xeral municipal de calquera dos concellos con respecto a unha estrutura superior non Aí nos, nos tutelan, corre... non, non, non están tutelados non hai unha tutelación clara, de feito eh, a Asamblea do Círculo é eh, é a que ten é soberana para decir as cuestións que máis implican. É certo que no proceso de conformación estatal escolleronse uns un documentos elaborados por, bueno, por un conxunto importante de xente que sí que marcan as pautas e o marco onde nos temos que mover. Pero non hai unha... Un, unha tutelaxe clara e efectiva. Vamos. É dicir que os círculos van eh, va a manter a súa independencia? O sea, a súa independencia no sentido de que o traballo do día a día non tería sentido que houbese unha directriz eh, idéntica para A diferencia territorial, sectorial y social que existe en todo Estado. Es decir, puede haber unas pautas, unas ciertas líneas, pero no existen elementos pechados que digan hay que hacer esto en este momento, este es en este momento, más que nada, pues dar una, una guía, porque claro, es este, un proceso totalmente nuevo. Bueno, vostedes pues din que eh bueno, xa, xa dixeron eh, que non se presentarán as municipais como como tal, como marca, que a marca Podemos, pero que si sí apoiarán no que poidan as candidaturas de Unidade Popular que poidan xurdir. Eu entendo que estamos a falar no caso de Santiago de Compostela aberta, que é un pouco a a marea cidadá que se foi creando Eh, pero que parece que non acaba de, de despegar ¿no? non sabemos nada dela dende hai un tempo conteme como están as cousas está a xente de Podemos participando nesas, nesas conversas que a xente de Compostela aberta, isto como, isto está moi avanzado, está moi verde que é o que parece eh, é certo que Compostela verde existe eh, e como tal si que é un, un elemento que hai que ter en conta en riba do tabuleiro eh, xa dende a semana pasada nun un proceso que teñen de ter contactos con todas as forzas políticas, eh, solicitaron un encontro, o que asistimos uns cuantos eh, representantes do Consello Cidadán de Podemos, así como algúns representantes e caras visibles de Compostela Aberta. Eh, Puxeronse en riba da mesa algúnas das cuestións que nos preocupan a ambas formacións, e quedamos en retomar os contactos un poquinho pois, esta semana ou pa próxima, porque o calendario é bastante máis acuciante do que nos gustaría para facer as cousas cunha tranquilidade que son as que precisa a situación, pero que realmente o calendario é o axustado que é. Entón, bueno, eh con respecto a compostela aberta temos vemos cousas que nos parecen moi positivas, vemos cousas que realmente son moi aproveitables, pero temos cousas que para nós son discutibles. Entón, nese punto de vista, evidentemente o que falar é eh, total eh, a nosa o nosa ADN. Pero hai unha cousa que está clara, isto penso que é moi importante, se si me permites un segundinho, sí, sí, sí. quero facer unha diferencia. Hai unha diferencia moi clara que penso que Rejón explica especialmente ben, que a diferencia entre sumar e artellar. Uh -huh. Sumar implica... Que... Sumar é ague, para entendérmonos, o que se fixo en ague, por exemplo. Uh, eso xa es meterme nun problema ao que non preferiría non entrar. Sumar é, por dicir así de unha forma un pouco máis teórica, sumar é todos os elementos que existen no, no por exemplo, aquí teríamos varias cousas enriba no da mesa, non? Uh -huh. Todas elas, pois un máis do, máis outro, máis outro, máis outro, darían un resultado. Eso agora mesmo non crea maioría, non crea maiorías, nin no social, nin no electoral. Fronte a eso, esta idea de artellar. Artellare nun escenario difuso, cambiante, fragmentado como que temos, existen moitos elementos que non foron interpelados, porque sumar so chamas que xa están constituídos. Interpelar o que falle e incorpora a toda esa xente que progresivamente foi se desencantando pola política, por feitos máis que obvios ata perfectamente entendibles, e que agora pode ver nunha posible candidatura algo que lle represente. E xa non que lle represente, que penso que o cambio fundamental é que se poida sentir partícipe. E para sentir partícipe o que, queden, o que ten que existir é infinidade de cauces e canles polas quais a cidadanía eh, nas súas diferentes formas, a maneira individual, de maneira organizada ou desorganizada, poida trasladar as súas preocupacións, as súas demandas ou as súas... Bueno, pois a, a súa idea de que debería ser unha cidade. Non? Entón, bueno, eh, hai que ter moito cuidado porque se únicamente eh, chamamos a mesa os convencidos, vamos a ser moi poucos. O que hai que facer é interpelar a toda aquela xente que ata agora non se sentiu interesada pola política ou si que se sentiu pero progresivamente foi, a, foi collendo a distancia. Penso que nese escenario é onde sí que hai unha posibilidade de, de crear unha candidatura que poida aspirar a gañar. Porque mm, co, coa situación actual en Compostela eh, xa sei que sona moi tópico, pero que non se pode renunciar a gañar. Uh -huh. Outra eh, cosa que se consiga, claro. En esa, en esa candidatura terían cabida formacións como as que integran AGUE, Esquerda Unida, eh, ANOVA, eh, outras como Compromiso por Galicia. Nese espacio está pensado para que exista sitio para todos. Agora ben, que se si que exista sitio para todos quere dicir que se vai facer pero baixo unhas coordenadas distintas. Refírome a que isto non pode ser un espazo onde cúpulas de partido determinen os postos de saída e as cuotas de poder nunha suposta lista electoral. Bueno, que que se fixon máis ou menos eh, sempre, non? Xa, pero que ahora non é sempre. Quer dicir, eh, a gran diferencia, eh, voltamos a, a dicotomía suma al artellar está en ou queremos facer as cousas como sempre que progresivamente eh, conduciron a, a ocupar unha parte mínima do poder político ou aspiramos realmente a ter parcelas de poder estar onde realmente se toman as decisións que en último termo os mecanismos existentes e prácticamente os únicos para cambiar a vida da xente. Entón, esa diferencia. as lóxicas eh, non sei se chama lotaras, da bella política, eh, non teñen espazo nun lugar onde temos que chamar a xente que está desencantada coa política e todo o que é unha política, por desgracia, eh, vai lle provocar certo nivel de rexitamento. E cree que esas forzas das que eu falaba, Esquerda Unida, a Nova, como Galicia, entenden isto da mesma maneira que o está explicando a vostede? O, o problema pode estar aí, en que cada un busca o seu protagonismo? Ten que... que ir o meu, o meu primeiro, toque a min, eu teño máis peso, É que a cuestión aquí non pode pasar por protagonismos. É un pouco o que se dicía antes, non? Se aquí... Ni de Podemos, entendo. Non, non, por, por suposto, é que, é que ao final Podemos tampouco... Tampouco unha estructura que pretenda eh, poñer nos principais postos de saída a, aos seus candidatos, porque hai unha cousa que penso que é importante. Non se pode esquecer que Podemos unha organización que nace vai un ano e un, moi poucos días, e que tampouco ten uns cuadros, un nivel de cuadros tan grande como para poder propoñer unha lista completa de 25 persoas. Quer dicir, hai que ser conscientes. Eu eh, está modo... dicindo vostede moi suavemente. De feito, non ten, efectivamente, non? Non, quer dicir, sobre todo unha candidatura que teña que ser para gañar. Quer dicir, non queremos replicar candidaturas que o que fagan é ter dúas, tres, catro, cinco eh, personalidades realmente consistentes e logo ter xente que únicamente está por encher. Eso non pode, porque actualmente a situación exixe moito máis. Seamos moi responsables se únicamente replicásemos e copiásemos ese tipo de, de plantexamentos. O que queremos é que se conforme unha lista cos mellores, independientemente onde veñan, independientemente do, dos pactos que a nivel... Eh, Eh, despacho podan acordar certas cúpulas é es que bueno, eso non queremos e se iso fracasa eh, esa, esa artellación en, en Compostela Berta que vai facer a xente de Podemos? Pois terá que asumir o que parece que a sociedade está pedindo. Quer dizer, que, que realmente eh, que Podemos non funcione como unha organización máis. Que non sexan os seus intereses inmediatos os que primen. A xente o que está demandando é, unha, é un cambio. É certo que agora mesmo eh, moita da xente identifica ese cambio con Podemos. O que teremos que facer é non renunciar ás demandas que por primeira vez están facendo que a xente volva a se coa política. Que é unha cuestión clave. O feito de que Actualmente o marxe das propostas eh, que pode ter podemos que poden chegar de a xente en tanto que que parte por decirlo así, dun sido un posible hipotético programa de goberno o que está a xente eh, chamando a xente sobre todo a idea de que volve a estar ilusionado coa política. A min o que máis me sorprende aquí por decir case como politólogo é o feito de que a ilusión que ten a xente que se tach, que, que escribe, que manda cousa en plan que cañas teño de votar. Eso non se vira nunca. Quer entón eso eso ponnos nunha situación moi bonita, pero moi difícil tamén. É dicir, eh, que aínda que Podemos non se presentará como tal as municipais que a súa marca, se en Compostela falla esa opción de Compostela aberta, Podemos buscará outra maneira. Sería unha responsabilidade non facelo. O que pasa é que non hai tempo. Non hai tempo, pero sería unha responsabilidade non facelo. O sea, quero dicir, agora mesmo, eh, coa situación que hai eh, no Concello de Compostela, cun, cun partido de goberno cunhas dificultades por todos coñecidas, ainda que na última etapa inténtense tapar o que foi esta legislatura, cunha oposición que non ten un pro, unha proposta que sexa nin solvente, nin crible, nin, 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 é capaz de xerar ningún nivel de entusiasmo, sei unha responsabilidade quedarnos fora de, de polo menos, tentar a cada poder político. Pero, pero non poder político en tanto que poder político, non porque, ao fin e ao cabo, é o mecanismo que hai para dirixir as institucións, poñen as institucións ao servizo desa de maioría social. E, por dicirlo así, cambiar un pouco o equilibrio. Até agora, as institucións servían a certos intereses, nos temos que facer todo o posible por cambiálo. Todo o posible. E se esa tibera que será a vía, vosted estaría nesa candidatura? eh, as cousas cambian con tanta rapidez que dicir algo agora sería irresponsable pola miña parte. Pero hai xente en Podemos que daría ese paso adiante? Pode haber xente que estaría interesado eh, en pero como parte dun compromiso, quero dicir aquí hay que ter claro que que tamén a lógica que se, se que podemos eh, a xente que pasa paso cara adiante eh non é por unha cuestión de interés persoal de posicionarse, porque hai que ter en conta que igual que un partido, igual que se dicía antes que un partido que nace hai un ano, un partido totalmente autofinanciado. Ninguén cobra nada quien podemos. Quer dicir, todo o que se está facendo, eh, penso que a veces non se non se lle dá o mérito que corresponde, e eh, que todo isto é a forza de de ilusión, de ganas de traballar, e eh, pouco máis. Entón, como non hai como non está, por dicir así, imbricado na, na lógica da xente que sigue Podemos, o feito de que vou buscar un cargo, penso que se alguén dá un paso para adiante, a xente que dá un paso para diante, fai no perspectiva de dou uno porque creo que é o momento de comprometerme. É máis compromiso que interés. E penso que é unha cousa que, que, máis que, que máis que criticar como se pode parecer, é unha cousa que, baixo un punto de vista, é digna de, de admirar e de alabar. Bueno, non teño eu tempo, pero fala vostede de, de unha cuestión que me leva a preguntarlle por outra, non hoxe hai algunha información por aí nun xornal dixital sobre pois pues, unha empresa de monedero que ingresou claro. en pouco tempo moitísimos cartos, temos o precedente do caso Errejón eh vostede todo isto tamén o ve como dicía hoxe Carolina Vescanza como é o que nos toca, eh, atácannos e isto é, é o que hai. Eh... A ver, eh non coñezo en profundidade o caso de que se non dice de de Juan Carlos Monedero. Agora ben, tampouco é unha noticia nova, quer dicir, xa houve outros, outros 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 eh, bueno, periódicos digitais, sobre todo, que tamén informaron desto xa vai un tempo. E periódicos digitais eh, dunha, dun corte ideolóxico bastante diferente ao que sacou a noticia recentemente. Di moito que dicir cando existen certas eh, sinergias entre estrategia de sectores bastante escorados a derecha eh, o periódico en cuestión lo que hablamos, que tenga un pues pienso que bastante claro y sin ningún tipo de, de escondite como co PSOE. La cuestión es que a gente que da un paso en Podemos asume que vais a tener el foco completamente encima, estarán en a mínima buscando algún problema. Esto no es tanto por la radicalidad o los planteamientos de Podemos, sino porque realmente puede... Existen as condicións obxectivas para que un cambio político sexa posible, eso realmente sí que asusta, por decirlo así. Bueno, e o que temos máis inmediato é que teño que despedilo, pero o sí. domingo hai eleccións en Grecia e imaxino que estará vostede cruzando os dedos para que gañe, como digan en enquisas, a coalición sirisa, que <laughs> eh, eh parece que se quede eh, poñer como eh, o Podemos eh, grego, pero non é o mesmo. O sea, nin a orixe, nin a traxectoria, non Nin me... as circunstancias mes... do propio país. Non é o mesmo, por suposto, hai un, hai un mundo, eh, si se é unha coalición de partidos da esquerda radical griega, eh, quero dicir, eh, pero se si explica unha cousa moi boa, o, sea, o auxe de Siriza non é tanto porque dunha maña os gregos deixaran de ser conservadores ou socialdemócratas e pasásense a, a, ser comunistas, nin moito menos. A cuestión ten que ver, fundamentalmente, porque Siriza presenta un proxecto de país que tanto nova democracia como PASOK non demostraron o que está dicendo a é algo totalmente normal. Chegou en 2011 un memorandum e a nosa débeda estaba no 110%. Coas medidas da de xuste, deixando a xente sen sanidade, recortando os servizos públicos, dando un espazo para que entre a ultradereita no Parlamento, o que conseguimos é que a débeda pública este por riba do 170%. Nos non queremos pagar, pero que non se pode pagar. Esa cuestión da restauración da débeda é un proxecto de país que moita xente comparte, porque os esforzos que están xixendo o pobo griego únicamente pagan a maioría social, a xente que, es que, que, que moveu todo isto, Papanreu e toda a xente a contabilidade creativa, está nunha posición óptima, non tivo ningún problema. Eso que representa que representa a Grecia? Que sí que é unha opción para o cambio. Bueno, pois unha cuestión máis, eh, eh Grecia breve. e España, eh, Grecia e España son, moi, son moi distintos fundamentalmente por unha cuestión de peso específico, quer dizer, España está falando do cuarto país, da, eh, da economía da zona euro, non é Grecia, non é Grecia, quer dicir, é un unha cuestión que tamén hai que ter en conta cando se intentan facer analogías de unha forma un pouco burda e malintencionada. Bueno, pois veremos que pasa, eu teño que despedilo, teño que dar paso a Tertulia e o que lle propoño é que a próxima vez que veña, pois, se incorpore tamén a Tertulia, sí, sí. non, para comentar a actualidade. Sí, Grazas por acompañarnos hoxe. Moitas grazas e grazas pola invitación. Pois despedimos a Víctor Casas, o secretario xeral de Podemos Compostela, facemos pausa para a publicidade, incorporamos a nosa mesa os contertulios de hoxe e empezamos xa a análise da actualidade, comezando polo suizo, polo robo do Códice, e seguindo pola análise deste ano electoral tan intenso que será 2015. Viacua, o cuidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos no faladoiro, vimos de conversar co secretario xeral de Podemos en Compostela con Víctor Casas. E toca agora, como sempre, abrir a tertulia e analizar a actualidade da xornada. Están con unosco para facelo os xornalistas Javier Carnota. Que tal, Javier? Hola. Ben Benvido. Pepe Castro. Que tal, Pepe? Muy ben. Benvido. E a catedrática de filosofía do dereito da USC Milagros Sotero. Que tal, Milagros? Muy ben. Benvida tamén. Gracias. Bueno, pois pues, eh, toca abrir a tertulia nunha xornada na que... Eh, Como sempre, falaremos de Podemos, vimos de conversar co líder de Podemos en Compostela e Falaremos, como é sempre, da formación que lidera Pablo Iglesias e das, das eleccións que, que nos veñen neste 2015, ano récord de comicios e a todos los que hai poderían sumarse outros, se a presidenta andaluza Susana Díaz adianta a marzo e parece que así vai ser as eh, autonómicas de que o seu goberno non ten a estabilidade suficiente para resolver os problemas da xente. E esas eleccións collerían co paso cambiado os de Podemos, porque ainda están no proceso de pois configurar eh, alternativa ali en Andalucía e tamén o Partido Popular que vende de cambiar de líder, pois non hai demasiado tempo. Bueno, falaremos desa cuestión e do resto das eleccións que temos neste 2015 e falaremos eh, e o que toca a noticia do día en Compostela da segunda xornada do xuízo polo robo do códice Calistino, de novo moitísima expectación nos xulgados de Fontiñas, en eh, declaraban hoxe os tres acusados, Manuel Fernández Castiñeiras, a súa muller e o seu fillo. Se vos parecemos recuperar eh, dous momentos do que eles apuntaban eh, en esencia eh, o ex electricista da catedral desdeciuse da súa primeira versión, el non foi quen roubou o Códice Calestino e nin sequera chegou a velo. A súa muller tamén se desvinculou pois, eh, tanto dese roubo como do achadego de cartos, de moitísimos cartos nas súas propiedades. Así que recuperamos eses momentos das declaracións, logo comentamos na mesa. Me sentí maltratado, mi mujer y mi hijo estaban detenidos. Me dijeron que si no declaraba que estaría en prisión o algo así. Y me dijeron que, que declarara porque había ya encontrado el código. El, el, juez se burló de mí, me sentí un poco porque el juez se burló de mí. De acordo, mire, vamos a ver, en, en, en su casa apareció una cantidad de dinero importante en las casas, Yo no lo vi. ¿Usted nunca había visto ese dinero? No. ¿Nunca supo que hubiera dinero en su casa? Eh, no, de encima del escritorio, cuando él estaba haciendo sus facturas y eso, encima del escritorio yo veía monedas y algo como de 10 euros, como de 5, que los tenía allí por encima del escritorio, pero dinero no. ¿Pero no cantidades mayúsculas? No, yo, yo no vi cantidades grandes ninguna. Bueno, pues nunca veo cantidad de grandes de cartos e iso que había moitos cartos nas propiedades de, de Fernández Castiñeiras, un con millóns de euros, decía a súa muller que, bueno, pues iso se explicaba polo carácter aforrador do seu marido, non? que se dedicara sempre a, a traballar e a gastar pouco. Non? En canto ao exelectricista da catedral, bueno, pues un pouco o que agardábamos, non? desde ciu se deixa a primeira eh, declaración, e dixo tamén eh, que se sentira maltratado polo xuiz. De novo, moi protagonista neste xuizo, o xuiz instructor, José Antonio Vázquez Taín, como xa adiantará a abogada da, da, defensa. Bueno, pido vos unha primeira impresión sobre este xuizo tan mediático, Javier Carnota, que de novo tenga moitos xornalistas de todos os puntos do, do Estado sí, aquí en, eh, aquí en Santiago, non? Sí, bon, a poñer no, no mapa informativo, de hai dous suizos claves, non? Eh, que lamentablemente nos, nos van situar eh, no mapa informativo, nos vai recordar un pouco esa lúgubre etapa de Compostela no que bueno, pois pues, tanto a a nivel municipal como a nivel de destas de noticias pois pues, eh, nos levaba nos levaba un pouco ás páxinas dos dos telesornais, eh, nacionais donde todo o mundo quer estar, pero despois unha vez que está dase conta do ben que que se pasa cando non eres no anonimato, non? ¿no? No, no anonimato tamén eh ou se hai que estar sempre mellor estar nas colas desinformativo cando falan de turismo, cando falan de premios e destas cousas, sí. non? Eu de, de cultura. Bueno, dito eso, estamos ante unhas persoas que están a defender. Eu o que si creo é que eh debemos respetar a intención que teñen os reos, non, de de querer librarse do peso da xustiza, aínda que despois de ver algúns vídeos, como podemos ver, pois <laughs> hai unhas evidencias que eh, bueno, parece que... Eh, Falas sí, dun vídeo no que se vía supostamente claro. a a de Castiñeiras e que estamos vendo neste momento, claro, vale, ¿no? Que inducen a creer que, home, eh, pode que o suíce se rira del, pero ele está se rindo un poquiño de todos, especialmente dos eh, eh propios responsables da catedral eh, que os pues que fixera tanta amistade ou no que tanta de, confianza depositaran nel, non, ao longo de moitos anos, pois pues el tamén se estaba carcajeando, non? facendo este, este tipo de sustracións co cual, bueno, pues, eles, supoño, que durante, pasen todos os suizos, non? Durante a defensa, eh, durante a exposición da defensa, nos os coitaremos cousas que parecen verosímiles, pero que, nun proceso, pues, a mellor poden levar a rascar algo a favor dos seus defendidos, pero, no fondo, o importante de todo isto é que, bueno, pues, volvemos a estar ante un panorama dun suez estrela, non? Uh -huh que que neste caso está vinculado aos dous procesos principais que que en 2015, o caso Asunta máis este. Eh, depois temos eh eh eu creo que unha representación do que algo que xa pensábamos esquecido e que gracias a Deus, eu creo que que xa está moi superado, non? que esa Galicia, esa España e eu creo que incluso esa Europa, porque a veces nos dá a impresión de que era un tema de aquí, pero despois cando falas con xente de outros lados, ves que eran todos cocían as mesmas favas en todas partes, non? Esa idea de eh, do enchufe, de, de buscar eh, pois eh, a entrada a traballar nun sitio determinada a base de bueno, pues buscar o traballo, non parece ser que viña pois pues, da relación a través da leiteira do obispo que o introduce o home a traballar ali, se vai xerando unha amistade, vai crecendo tal. Bueno, pois pues, a verdade é que non hai como un electricista por oposición, digamos, non? E igual nos hubéramos librado moito de todo isto, non? Bueno, a veces, por, a veces nos por damos conta... un pouco de humor, ¿no? <laughs> claro, claro, por botar un pouco de humor, porque non hai outra cousa máis eh, que facer desto de que lamentablemente pode acabar moi mal, porque igual que lle dou por guardar o códice, se si parece ser como insiste a acusación hai moito fondo de venganza en todo isto, no que foi esa relación que mantiña cos eh, responsables da catedral, co de An, con toda esta xente, se si lle dá por prenderlle lume a cousa, se si lle dá por facer mal do outro xeito, a verdad é que eh, temos incluso que estar agradecidos, non? Atopanos os cartos, atopouse o, o código, os cartos me asino que todo, probablemente non. En Pero, a catedral bueno, tomaron nota, en non a non? Catedral, Do que estaban a facer o, mal. Hombre, espero que, que, que tomen nota. E despois, das de conta que en todas as órdenes da vida, non só na política, o tema da transparencia e o tema de, de buscar, pois, pues, eso, non? O concurso, a hora de, de chegar aos postos de traballo, pode che despois de consecuencias como as que estamos vendo. Bueno, pedíache unha primeira opinión e sacaxe unha morea de cuestións, sí. sí. eh? <laughs> de do xuiz de estrela, a transparencia, pequena, todo, non? Unha pequena tese, por se si <laughs> intervido. A ver, Milagros e Pepe, a a un pouco a vosa reflexión. Eu escoitei con moito interese o que, o que, o que se dixo. E, eh, tes razón, vamos, estou de acordo casi todo o dito, pero eu tiña unha pequeniña reflexión eh, sobre todo referido que isto que eh, se sintiu mal tratado porque o Suez se, se burlou del. A mí gustaríame falar neste momento do, de que hai dous tipos de dignidade nos seres humanos. No? Hai unha dignidade que hai dignidade ontolóxica que é a que iguala a todos os seres humanos. E este señor pois ten a mesma dignidade que calquer outro como ser humano pero outra dignidade que é a dignidade ética, que é a que diferencia as persoas según o que merecen. Este señor tiene una diferente dignidad de ética. Por lo tanto, puede exigir el ser tratado como un ser humano. Ser tratado con igual dignidad de ética sea más difícil, porque tiene mostrado que él no respetó los derechos de los demás, no respetó la eh, confianza que se tenía depositada en él, no respetó presumiblemente todo esto, claro. Efectivamente hay, hay una serie de, de pruebas que parece a lo contrario, pero presumiblemente entonces no puede exigir la misma dignidad ética con la que se trata otras personas. Puede exigir a ontológica, a dignidad de ser humano. Pero a ética realmente non se pode estar no se puede estar nociogo únicamente para lo que interesa. Se si es... se xoga, se xoga. E iso non o dis por defender a Vázquez Taín, eh? Ni to... ah, non, non, non. non. Eu... É outra cuestión, non? Digo, Eu porque... estou, estou falando únicamente por eso xa dis que a dignidade. Non, eh, para defender ou para non defender ao suiz neste caso, penso que o debe tratar con a dignidade de ser humano, efectivamente. O ten que tratar como unha persoa e non ten que burlarse delo, non ten... Eso é fe... Pero calquer ser humano ten que ser tratado así. Pero despois, os seres humanos temos, igual que temos dereito a igualdade, temos dereito a diferencia e non somos todos iguais. Hai xente mellor xente peor. Xente que fai as cousas unha vez por despiste e que son reincidentes, e así sucesivamente. Bueno, a reincidencia parecía que existía neste caso, non? Por as probas que puidemos ir vendo e todo, como di milagros, presumiblemente. Presumiblemente. A ver, Pepe. Bueno, eu destacaría, aparte de concordar con todo, con todo dito, destacaría tres aspectos en esta pequena historia, non? Enlazando co que decía a profesora Milagros Otero, o difícil que é ser xuíz, sobre todo en casos de flagrante eh, quebranto da lei, <laughs> con evidencias contrastables, evidencias ademais, as evidencias están aí, están á vista, non? Entón, o, ten, o ten que ter un temple e unha pasta especial. Por outra banda, vista, vistas as circunstancias de, do reo, de, de, do presunto delincuente, pois tamén pode caer no síndrome de Estocolmo, é dicir, mover esa compasión, non? porque realmente é unha historia kafkiana. Non? Segundo, o segundo aspecto que quería destacar é que todo se está desenvolvendo según o guión, a abogada defensora pedindo ligado o procedimento, da instrucción, os acusados negando todo, negando a evidencia, E eh, a, a prensa, que é un xoicio moi mediático, pois pues, aí para informar do de, de que ocorre, xa veré do que vai a ocorrer cando sexe o xoicio da, da nena da xunta. No? E por último, sí. a mín gostaríame, enlazo co que pasou o fin de semana pasada aquí en Santiago, a morte de José Luis Albite, gustaríame que vivira José Luis Albite, que cronicara, que fixera a crónica deste de acontecimento desde o seu establecimiento do Savoy. Non sería delicioso ler al vite informando sobre todo o que está a ocurrir nos juzgados de Fontiñas en Santiago. Pois, pois a verdade é que sí, sería mm. delicioso. Era a palabra que me viña deliciosa, a minha cabeza, sí, non? Sí, e coincidíamos sí, sí, nesa, sí. nesa palabra e, bueno, pues, lamentablemente, efectivamente, sí, non vai poder ser. Ele empezou facendo sucesos, como sabedes, non? As crónicas dos de sucesos del mm. eran auténticas pezas, de casi casi obrigada lectura ¿no? Pois pues deste de eh, suceso podería sacar moito rendemento eh, quiso, literario e xornalístico Quisera poñer de manifesto unha cousa que moitas veces a xente cando os abogados ante un caso como este pois pues, tratan de decir, pues, de negar ou de intentar refutar as probas ou de decir que o procedimento o único que fan é o que teñen que facer mm, sí, sí, no, obliga, non é, no? Claro, é a súa obriga mm. non é que o abogado, pero se como se pode mal, decir no, pero eh. como é posible, pero como de, pode defender pues hasta o culpable ten dereito a defensa. O que pasa que para eso hai un suiz que ten que decir, ven, usted o intentou, pero ainda que o intentou, isto non é así. Pero claro, claro, que non é culpa do abogado, nin, nin siquera, al mellor deles mismos, que lóxicamente pois, intentarán pois, que, que se invaliden as probas ou que sexa non O que pasa que, claro, con probas de cariz, digamos que, ainda que poidese eh, haber un defecto formal, que ás veces, desgraciadamente, os hai, dende logo, defecto material, é difícil que pode haber, porque non é fácil o, vamos, eu penso que é imposible pero non teño coñecementos suficientes tecnolóxicos dese de uh -huh. tipo, pero pareceme que é imposible trucar unha grabación para que se vexe a unha persoa collendo cartos e metendo no, no, no peto, non? Uh -huh. Non sei Pareceme que é difícil trucar iso. Uh -huh. Pois pues mañá declara o ex de Anda Catedral, así que haberá pois, pues, tamén moitísima expectación e seguramente estará esta historia, como decía sí. Pepe, eh, en moitos programas, pues, que o mellor, algúns temas os pues, enfocan en unha maneira, un bono decir así, un, un peli pelín máis eh, sensacionalista do recomendable. Non? non é o noso caso, eh, <laughs> nin con <laughs> este tema, nin con outro delicado, pero... Eu enlazando co que decía Milagros de, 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 do o papel do abogado defensor, realmente hai historias historias terribles de asesinatos, de violencia de xénero, de, de, sucesos escabrosos, donde realmente ver a un abogado defensor defendendo, buscando eh, argumentos uh -huh. de defensa, donde realmente non nos encontras, parece que contradizo o sentido común, ata certo punto repugna. Pero este non é o caso, porque aquí, como decía don Dimas Camándula, que era o pseudónimo de Felipe Monlau, de no libro El arte de robar, uh -huh. o, o Las directrices para no ser robado, é o siglo pasado. Né? Este é un, un ladrón casi casi de guante blanco, non? que non molestou a ninguén tampouco, nin cometeu ningún atropelía. Bueno, a mí me molestou bastante, eh, a Molestou me moito que, que por o bache, codice, non o Porque, é, é, polo que non claro, foi o códice. O códice realmente é <laughs> un valor, é, o patrimonio de todos <laughs> sí. nós. Pero quero dicir que non é un ladrón destos de, de ladróns excepcionais que, que vai agredendo, asoballando, ferindo as persoas, etc. etc. Neste sentido, creo que move máis a compasión que a, digamos, a a certa venganza con respecto ao mismo, ¿no? A ver, Javier, algunha cousa máis que nos quede. Oh, pois pues precisamente acaba de sacar agora Pepe un dos temas que que tamén se deriva deste caso, non? Bueno, breve referencia primeiro a ao tema do do amarillismo, vais a ir, tenemos que convivir con ele e elevalo ben, quero decir, aquí tamén na propia cidade albergamos auténticos eh, cotilleos e barbaridades, eh, non? Eh, aproveitando, bueno, pois... Eh, sí, deu, deu que falar, efectivamente. A, circun, a, a circunstancia, non? Eh, pois pues eso, un, un feito de que se tratara dun traballador da iglesia, etc. Pero sempre quedará agora o meu debate, decir, un debate que se abreu precisamente coa custodia do, do patrimonio que de todos, non? E eh, que está en más da iglesia, non? Eh, sobre todo porque eh, non é un cuestión se si ten que estar ou non <coughs> nunha sociedade que se declara, a mellor non se declara practicante, pero se declara 100% católico, que decir, además o feito de ser católico, pois eh, en comparanza con outras eh, confesións, que pois, é algo que se pode ver moi alegremente, non? Es decir, que pode levar de moitas maneiras, non? Mais eh digamos que hai un abano aberto moi importante, non? A hora de de practicalo, por lo tanto, a mí, quer decir, que sendo ou non eh, practicante de, do catolicismo, non me molesta que este mar de iglesia determinadas cousas, mas eu creo que eh, o, a propia eh, dedicación de, de, de algunhas ordes religiosas ao cuidado desas cousas fai que teñan verdadeiro interese non? Por, por cuidar eh, determinados elementos artísticos. Agora, eh, daba a impresión de que en este caso había un exceso de confianza eh tratándose de dun códice, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, yo creo que a mellor deberíamos destinar en xeral tamén o estado especialmente o estado, ¿no? eh, un poquinho máis de, de recursos a, a todo ese patrimonio que temos a poder conservarlo en condicións sexa que en sexa despois a quen deci, dec, dec, decidamos darlle a custodia porque eso é independente ¿no? Milagros non sei sí que movía a cabeza, no, movía a que cabeza que, por, por, por que decías de mover a compaixón eu mm, penso que as persoas para ser suíces teñen que ser efectivamente, como decías ti, de unha madeira especial. Eu non podería. Eu non podería ser suiz, non, non sería capaz de xulgar as persoas e eh, de condenalas, porque moitas veces, pois, a verdade é que dan, pena, sobre todo cando os ves, cando ves o árbol caído, non? Pero é que as persoas non merecen con digamos que sí poden merecela como persoas, como digo, pero non polos feitos que, que teñen feito, non? Esta esta persoa fixo moito dano. Fixo moito dano non só so, non somente roubando non somente mm, traicionando a confianza, non somente ponendo eh, a, eh, a cidade de Santiago na boca de moita xente, pois, pero esta xente como é, teñen unha das, das xollas máis importantes da humanidade e deixan roubar, como é posible, e onde foron a parar todas as limosnas que demos, fixo moito dano, uh -huh. fixo moito dano, entón non é unha persoa que deba mover a compaixón, non, agora se llevé como se llevé, di que está enfermo, claro que está enfermo, como non vai estar enfermo? Estou enferma eu, cando veo as imaxenes e penso que fixo, eu me ponho enferma, é lógico que ele este enfermo, E a súa muller, e os seus fillos mm. e os seus amigos, claro que están enfermos. Entón, como ser humano, pode mover a compaixón, como presunto delincuente, insisto, non, e debe ser castigado, mm. ten que ser castigado, e hai que separar perfectamente o que, o que cada quen sinte como ser humano e o que sinte unha persoa como garante dos dereitos dos demais. Como garante dos dereitos da sociedade, o suiz ten que asegurar no, está, os dereitos da sociedade, está, non claro, se pode ter compaixón. Está fora de toda duda, non? aquí houve un caso claro, ao meu parecer, desde o meu punto de vista, un caso claro de abuso de confianza. A Iglesia, bueno, en principio, os canónigos, os coengos de Santiago, o arzobispo, fíanse da xente, poñen toda a confianza na xente, levaba moito tempo ali, e o individuo foi accedendo, imagino meu, que iría accedendo cada día a máis mai, parcelas da propia catedral hasta facerse cas chaves e abusar completamente da confianza ao longo de moitos anos, que tampouco foi un feito que se produciran dous anos, sino ao largo de moitos anos, pois abusou desa confianza detraendo traendo eh, diñeiro da, da propia catedral ata de detraer algo do patrimonio universal como é o Códice Calistino. Non? Pero tampouco, eh, digamos, que por este feito hai que enxuiciar severamente a Igrexa Católica. A Igrexa Católica é custodia e depositaria de moitas obras de arte, moito patrimonio artístico, e nunca pasou nada, prácticamente, non? Equivocouse. En Neste que... caso foi sí. exceso de confianza hacia unha persoa que non se percataron por parte da, do responsable que parece ser que era o de An, que vai a declarar mm. mañan o ex de An. O ex de An. bueno, pois pues, mañá volveremos comentar esta cuestión, a ver que é o que conta efectivamente o, o ex de An. E agora hemos, se vos parece, facer unha pequena pausa para a publicidade e a volta, pois pues, cambiamos xa totalmente de argumento, deixamos a actualidade local e centrámonos xa na actualidade electoral, que sempre hai moitas cousas que comentar, non? E hoxe, pois pues, hai que empezar eh, por Andalucía. Así que, pequeniño descanso, volvemos xa co faladoiro. VIAQUA, o cuidado da auga. En VIAQUA temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En VIAQUA innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos en tempo de tertulia, hoxe acompañannos eh, Milagros Sotero, Pepe Castro e Javier Carnota e nesta segunda parte, pois contido basicamente eh, electoral, non perspectivas deste 2015 eh, repleto de citas electorais E e hai hoxe eh, unha calma tensa no bipartito andaluz a espera do que decida a presidenta Susana Díaz se adianta ou non as eleccións autonómicas e parece dase por feito que se sí o vai facer, non? Que eses comicios poderían celebrarse en marzo. Bueno, pido vos unha primeira eh reflexión sobre esa noticia que, bueno, pues, eh se empezaba a, a adiantarse onte, non? coincidindo ca noticia de que vai ser nai, vai ter o seu primeiro fillo de presidente Andaluza eh, no mes de, de xullo, eh, e que, bueno, que é unha cita moi importante, eh, porque Andalucía, pois, eh, conta moito, non? No que pase tamén no, no resto de España. A ver, Pepe. Andalucía conta moito. Ela alega a inestabilidade actual na que está sumida o goberno andaluz, con o pacto que ten con Izquierda Unida. Eu creo que a inestabilidade vendada desde o principio prácticamente. ¿no? O que pasa é que, bueno, en Andalucía están acostumbrados a gobernar en este tipo de, de coalicións e aguantan carros e carretas tanto un como outro. Pero parece ser que chegou o momento os dous partidos, Izquierda Unida, que está sendo absorbida por Podemos, despois seguramente falaremos deste de, de tema, pero eu creo que, que Podemos vai na destrozar completamente, entón a presidenta andaluza quere aproveitar este momento de convulsión dentro do seu goberno, e ao mesmo tempo aproveitar que Podemos aínda non está estruturado na mm. propia comunidade e seguramente por eso que era convocar a El elección, aproveitando tamén a febleza que ten o PP ali. Non? De todas formas, desde o meu punto de vista, nesta primeira aproximación é un risco tremendo, porque lle pode salir mala xogada como despois eh, direis mm. e cando teña... Mm. Pois, pues, pues, eu, si miralo, é, sí. eu penso que sí, que vai convocar. Eh, Pienso que ella precisa ganar alguna elección, porque no, no ganó ninguna elección. Ella, ella precisa tener ese respaldo de ganar alguna elección. Y e, e claro, en este momento mmm, tiene un, un cierto tirón de, de popularidad todavía que puede perder. a inestabilidade, efectivamente, a mí chama a atención que de repente Andalucía se tiña volto máis inestable en, en un período de unha semana, dous semanas, un día para outro. Non creo que se ese o problema. Incluso os, os seus socios de, de Esquerda Unida quedaron perplexos cando, cando escoitaron pola televisión que ese era o problema, sin ter falado con eles tampouco. Non, non é ese o problema, dende do meu punto de vista. O problema é que que, a, que ela precisa gañar algunha elección que pre, ao mellor ten algún outro tipo de aspiración que non é Andalucía necesariamente, e para as dous cousas precisa, precisa gañar e precisa gañar máis por goleada uh -huh. entón, a, a, penso que a xogada que ten a ten máis clara agora que dentro duns meses e polo tanto, penso que si vai adiantar as eleccións A ver, Javier, ti ves a Susana Díaz dando tamén o saldo a Madrid Si, sí, si sí. Además, eu, o que digo sobre todo se si non penso convocar non saco tema. Porque esa é unha prerrogativa dela. Entón, eh, Vai creando o estado de opinión. Estou non pensando, tal, sí, pero non, final pasará como o Non? Sempre ven a adiantar as cousas para ter pues, un maior recorrido mediático naqueles temas que lle pode interesar, non? ou naqueles temas que podan ocultar outros asuntos que, que lle podan estorbar. No caso de Andalucía, eu creo que está claro, temos un liderazgo forte, que se está fortalecendo por momentos, que ademais pilla a copé cambiado, como xa dixeron tamén os compañeros aos demais partidos. É, é dicir, está nunha situación, que non é a mellor de das situacións eh, que se podría topar, pero a menos mala, e todo indica que, en todo caso, podría lle ir a peor. Dentro dun ano, teria que convocalas, despois, de moitos acontecimentos que poden sair a favor ou poden sair en contra, pero que toda apunta a que a cousa poderia ser moito máis perjudicial para non, non sendo ela responsable precisamente de todos eh, eses presuicios que se lle podrían vir a maiores da situación que se teña vivido en Andalucía, sobre que voten os cidadanes andaluces tamén Então, un mellor é adiantar e despois, pois, pues, ese liderazgo brota con tanta forza non? que tendo en conta que eh, o asentamento do, do líder do PSOE, pois eh, está sendo máis lento do que se esperaba, pois pode facer que en un momento determinado, pois a mellor se lle quede Pequena Andalucía. Como foi que diséche pero... o asentamiento máis como era do liderazgo, que me... do o liderazgo, liderazgo que quedou máis que de Pedro Sánchez, que quedou sí, sí. quedou un poquinho, vai un poquiño máis lento, lento era a palabra que esta. tratando <laughs> de ver de todas formas eu creo que ela arrisca demasiado neste evita, non por un lado, eu coincido con Milagros e eh, ti mismo acabas de dicilo tamén de que necesita unha vitoria, necesita presentarse ante o propio partido con unha vitoria e eh, si se se producira, chegar a Madrid e dicir "estos son mis poderes", como decía o uh -huh. un militar aquel, non? Creo que era un militar, ¿no? uh -huh. non recordo agora quen era, non? Cando enseñaba os caños a, a, a os enemigos. "Estos son mis poderes", entonces poder incluso presentarse a ceder a, a optar A presidencia do goberno visto o liderazgo feble lento, de lento lento, lento, lento lento de de Pedro Sánchez. Isto pode lento. ocurrir, isto pode ocurrir, pero tamén pode ocurrir que perda. Que non é fácil acabar unha maioría absoluta agora mesmo tal como están as cousas porque en Andalucía hai crisis. Se si o PP ten crisis a nivel de estado e ten moi difícil, por non decir imposible, acabar a maioría absoluta A Susana Díez pasa yo mismo, porque as cuotas de paro en Andalucía son peores, a pobreza, etcétera, etcétera. Entón, si perde e necesita aliados, con quen pacta? Con Izquierda Unida? Con restos de Izquierda Unida? A experiencia ten ahora, se si ahora disolve por Izquierda Unida, non pode volver a pactar con Izquierda Unida. Con Podemos? E se si pacta con Podemos, que mensaxe está enviando a sociedade? Que o PSOE a nivel central, si, cando se presenten as eleccións, e non acade resultados, resultado, é a maioria absoluta que non vai acadar ninguén, tamén vai a pactar con Podemos, que é un mensaxe, e, esa, unha mensaxe esa, tremenda, un... non? Eso que diste é toda razón, pero o problema é que eso non, mellora, non vai mellorar co tempo. O problema existe sí. e é un risco evidente, pero non vai mellorar, vai ir a peor todo eso dentro de máis meses para ela. Sí, para ela. Sí, sí. Entón, claro, é sí. eh, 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 un problema marzo, contra outro ¿no? problema. O sea, porque propone marzo. Marzo, sí. sí. Marzo, sí. Marzo, sí. Marzo, eh, Ome, vamos a pensar que conta cunha maquinaria importante, ¿no? Es decir, está no goberno e está co Partido Socialista máis forte, ¿no? aquel que non perdiu eleccións e, polo tanto, aquel que tenga maquinaria mellor engresada. Ten en conta que está no goberno e que ten esa maquinaria electoral propia, se si a proposta que fai para marzo, se non a mediu... Ten que ganar, vamos. Políticamente, se non fixo unha enquisa, Mm. Outra <laughs> cuestión hay, Entonces, que se no, no, unha temeraria. Non, pero non creo que sea unha temeraria, de, de, todo o cal... contrario, me deu impresión de que é impetuosa, eso sí pero que ese ímpetu tamén levantou ou suscitou, creo que eh unha certa alegría, ¿no? no voto socialista que de momento, bueno, por ese bueno. crecemento lento do que falávamos no, antes. Que no a que no no a non lle disgusta Susana Díaz do que pues, hai. non, que hai non me disgusta, non? Bueno, Claro, depende moito do que pretenda ela, porque se si ela utiliza estas eleccións para ser a presidenta de Andalucía, é unha cousa, e se as utiliza como trampolín para, para este como era, que encantou, me liderazgo lento de... Non ten liderazgo, filliño, lento, non ten ni liderazgo, nin lento, nin, nin super lento, bueno, é que non o sea, no ten, filliño, un brote verde, non ten ningún brote verde. verde, non ten nada, é que fai boa rubalcaba. É que vamos, é unha cousa... Nunca pensaches que o dirías, eh? Nunca pensai que o diría, pero bueno, aquí como estamos en petit comité entre amigos. Non, non, pero vamos, bromas aparte, non quería molestar a ninguén con este comentario, pero o que sí penso é que depende de, de como... de o que queira ela. É, sí. é eh, precisamente por este febleza que de calquera xeito ten, ten Pedro Sánchez, porque a ten, pois ela pode eh, dar como outros aires novos ao Partido Socialista, e aínda que teña ese problema que ti disen en Andalucía, pois pode non telo. Pode sí. non telo se o que ela quere é saltar a a Madrid. Non pode ter mellor momento que agora, penso eu. De todas formas eu tampouco non estou tan convencido de que a imaxen eu vou facer de Susana Díaz venda no resto de España, porque realmente si o o que nos queren eh, facer chegar é un modelo de xestión andaluza Hombre, eu creo que ten moitas carencias, non? Ten moitísimas carencias, moitas máis carencias co goberno do Partido Popular, que, en definitiva, está acadando uns resu un resultados económicos importantes a decir de todos os organismos internacionais, o simismo sí mismo Fondo Monetario Internacional, eh, mellora as perspectivas da economía española para este ano, hasta chegar ao 2%. Entón, Non sei a min de verdade, eh, que pareceme de momento, sobre todo sin haber ganado, gañado nunca ninguna selección, pareceme un pouco un bluff, é dicir un vender fume, non? Non vexo que poida plantexar Susana Díaz mellor que Pedro Sánchez co liderazgo asentamento lento. débil que decía Javier, ¿no? lento. lento, asentamiento lento. Es que... Pero que non se consolide. Pero <laughs> que foi moi tópica. Por con tanta delicadeza <laughs> que foi moi. Se, se pasa historia por acabar de acuñar unha frase <laughs> pa historias. <laughs> o problema, o problema non está tanto en que ela sea un bluff ou o no que vende, senón que en compra. Claro que la, dende o meu punto de vista vende, vende un bluff pero o problema é os que queren comprar o que están dispostos a comprar. A oferta de demanda está en eso. Non é necesariamente bo o produto, é o que queren comprar os outros. Eu teño moi claro, é decir, eh, hai certas similitudes, por exemplo, entre o que pensa a ciudadanía xeral, eh, especialmente o electorado do Partido Popular en Galicia, e o que pensa o Partido Socialista, en Andalucía e a xadeñe xa andaluza. Eh son eh partidos moi asentados eh cada unha nestas comunidades e eh, que que por exemplo era o chimpo Feijó agora mesmo eh a presentarse as, as eh, xerais, ninguén vería en Galicia como que deixa a á comunidade. Es decir, se considera que o partido é o suficientemente forte como para eh, renovarse e eh, seguir eh, Uh, con unha con, con granase perfectamente montada en Galicia e simplemente o que teríamos é pois, máis fácil o achegamento a Madrid. ¿no? En ese caso que se ve que toman Madrid, por así. sí. así. Eh, eu creo que en Andalucía teñen ese sentimento. É, o Partido Socialista Andaluz é unha porcentaxe moi ampla dentro da, organización do Partido Socialista, polo tanto, eh, contar con eles unidos, eh, fortes e, e con ese liderazgo é tamén moi importante. Pode incluso animar a outras comunidades autónomas a fundirse en un momento determinado con esa ilusión. Eu creo que o factor ilusión en todo isto domina bastante e despois, claro, está en que, pois, pues, efectivamente, desde, en este momento, eh, Rajoy empeza a ofrecer datos que asemellan ou, bueno, según el xa vamos en canoa pero eh, aplicándolle unha ponderación non? pois eh, sí que parece que eh, nos daría pé a, eh, por exemplo, mellorar eh, en temas como desemprego que creo que lle xudaría moito nunha campaña electoral. Por lo tanto, canto máis atrase calquera partido da oposición esas eleccións, máis arrisca a que os resultados aparezan, en que incluso, o sea que como decía outro, non só sean verdades, sino que además sean ciertos. Sí. Entonces, claro, eu creo que ese adianto e esa posibilidade de de ter alguén que machaque un pouquiño máis, que faga unha oposición un pouquiño máis férrea eh a nivel nacional, tamén é algo que se pode estar a mellor pedindo en este momento no entorno do do Partido sí, Socialista. No creo que vemos que esta cousa un pouco blandi blu e que realmente se deixa moito espazo, no que é crítico con boas críticas, malas críticas, despois podemos entrar a, a valorar un pouco que é a estrategia de Podemos, pero realmente en este momento son os únicos que teñen un altavoz na man uh -huh. e que din, o están facendo mal. ¿no? De todas formas, milagros que queres catedrática de, bueno, a iso, sí. de... Un, un apunte, sí, sobre, sí, de filosofía de, do direito. Non vos parece que estamos, visto que está a ocurrir en Cataluña, que máis acaba de convocar, unha preconvocatoria de eleccións por 27 de setembro, que hai que fastidiarse, non? e a, a presidenta andaluza que probablemente as convoque para marzo. Non vos parece que estamos ante unha especie de despotismo ilustrado? É dicir, convocan eleccións en función dos intereses partidarios sin pensar no povo, para nada, nos problemas do povo, sobre todo en Cataluña, o de Cataluña é, vamos, é de libra, de Guinness, non? Se non, non de, a, por menos aquí na periferia, temos a sensación de que en Cataluña non hai máis problema co da independencia. Es que en un absoluta, eles. claro, non pensan absolutamente en nada nos problemas da crisis económica que está a padecer o POU en Andalucía, tendo en conta o que acabamos de decir da presidenta andaluza, dame impresión tamente que están pensando nos intereses do seu propio partido. Eh eh hai un este momento se está vivindo unha grandísima desafección da cidadanía con relación á política, mm. e a política que realmente cando nace, nace como un arte, era a arte da do goberno da polis, non? cando nace, pois realmente agora se está convirtindo efectivamente como unha loita de poder que non ten xeito, non ten xeito con relación pero a ningún partido, eso non é mm. un problema de un partido concreto, senón en xeral. Parece que realmente eh, os mm, ese tema da da corrupción chega o que é o o, o cimiento da da sociedade política, non tanto polo feito de eh, levar ou non levar diñeiro, que eso é moi grave, pero sí. non é só eso, senón que está, eh, o sea, penso que iso tamén está eh, no, no cerme de desas de persoas que pensan que Podemos pode ser unha alternativa. Mm. Claro, non lles gusta, a mí tampouco me gusta, pero que non me guste, non me guste isto, que vexe a que, que todo isto ten que ser remodelado, non quer decir que calquera outra cousa sirva, que calquera outra cousa valga. Entón, efectivamente, iso que, que ti dis, de que a xente parece que cando ten un pouco de poder, solo pensa en, eh, bueno, en, en beneficiarse del, pois pues, é, é unha corruptela actual, de todos os partidos políticos, uh -huh. E que desgraciadamente non é dun partido concreto, é de dos das persoas ou dos partidos un, que una poden facelo. É unha perversión da democracia, sí. uh -huh. A democracia é o goberno do povo, dende logo, é uh -huh. unha forma de goberno, non a única, pero é unha forma que funciona cando se dan as condicións adecuadas e que se funcionan. Es decir, cando todas as partes implicadas uh -huh. funcionan nese engrenaxe, cando funciona só algunha da par das partes non funciona porque se rompe a baralla. Bueno, pois a corrupción ten precisamente moito que ver co éxito electoral ata o de agora de, de Podemos, non? E con toda esa, esa boísima situación que lle dan as, as enquisas e eh, de Podemos podemos falar tamén, non? Eh, estamos nunha semana que temos eleccións en Grecia, tamén se imos mirar con lupa, non? O que, o que ali pase, eh, e se gana a Sirisa, que pode ser, pois seguramente moitos intentarán Eh, facer esa, esa comparación, non? ese espello Sirisa, si eh, Podemos, aínda que eh, tampouco teñe tanto que ver, non? nin por orixe, nin por trayectoria, bueno, mmm, non é Sirisa si Podemos. Non? Javier. Bueno, o bueno, importante é que son capaces de trasladar os dous a mesma e máis, é dicir, son partidos de novo nacemento contra un sistema establecido. Eu eh, comentaba agora, a Pepe, o tema das eleccións e e é unha reflexión que que tamén se fai e contra que tamén eh, se ten escoitado a veces a a Podemos. Pero precisamente esa perversión da que falamos se dá precisamente en nas comunidades máis consideradas esos reinos de de taifas que fixemos cando cando se fixo a división territorial, non? Eh constitucional eh Cataluña, País Vasco, Andalucía e Galicia que van por a súa conta e non entran eh nesa votación que farán o resto de comunidades coincidindo coas eleccións municipais. Uh -huh. Eso leva a que os seus presidentes na súa condición tamén de de comunidades eh, nación, por decirlo así, no, pois eh teñan esa prerrogativa que agora están mal utilizando, que a estar pervertindo. Es decir, eso que se daba ou que se otorgaba por parte de todos, ¿no? Na na creación da Constitución, eh e como consenso de todos como eh un feito diferencial recoñecido, agora por uns personaxes concretos, unha situación concreta, se está a pervertir, se está a pervertir en Cataluña, e se pode pervertir nas outras comunidades ou se ten pervertido en outras ocasións, porque en todas se ten dado casos de adiantos estratégicos, non? Bueno, pues eso é algo que Eh, realmente deberíamos castigar os cidadáns e eh, telo tan en conta como cando os pillamos en outras circunstancias que a veces, para min, desde logo me resultan moitísimo menos relacionadas eh, co, co que o que se o que facer político, é dicir a veces é que ten castigado algún político ou alguna política pola súa relacións persoais mm. ou ¿no? pola súa condición sexual e <laughs> dime min que me importa a min eso para que goberne se si goberna ben Pero, sin embargo, este tipo de cousas parece que, que son máis perdoables. Non só son perdoables, senón que se predican perfectamente nunha ronda de prensa e se dan en directo pola televisión autonómica. Non? Señores, vou a convocar eleccións porque me peta. Non? Pois son cousas diferentes. Pechando, eh? a modo de conclusión, os tres con brevidade. Digo, pechando, que eu, temos pouco tempo. Eu, sí. eu concluiría dicindo que Podemos xiriza eh, en Grecia imagínome que porque teñen son, son como xemelgos decía un, un dos dirigentes de Podemos que non eran xemelos sino que eran mellizos unha cousa así, non? unha distinción moi sofisticada non? Eu creo, o éxito de Podemos aquí a toda agora é máis polo que rechaza que é a corrupción da que falamos antes que polo que propón que ninguén sabe que é o que propón neste momento porque propuxe unhas cousas que vai cambiando pouco a pouco en función de como veño a vendaval e que se acerque o tempo electoral. Non? Eu penso que, que Podemos neste momento é un, o que se me parece máis, non é un partido político, é un proxecto de investigación, proxecto de investigación que ten as súas cabezas, os seus líderes en persoas dun ámbito de política ata política universitaria, que facemos os nosos proxectos, decimos, pero eso non é un partido de goberno, non é unha alternativa de goberno. Efectivamente, está dicindo que hai moitas cousas que non funcionan tamén, ou dimos os outras persoas que non vamos a votar a Podemos. Claro que nos gustaría cambiálas, pero o problema Podemos non é igual que queremos. E, dende logo, o que eu lle diría a xente é que Podemos estar moito peor. A ver, Javier, que pechas ti hoxe? A min, eh, o feito de... Eu sempre me gustaría darlle a posibilidade de que, a mellor, tamén son vos, eh? Quero dicir si no que eh... eh. No, e mellor son uns artistas, gobernan, bueno. decir, eso de de que de que se si, siga podemos ben o caos. Primero, creo que lle beneficia moitísimo, máis do que lle persudica esa alerta, esa alarma, o que fai poñer o foco sobre eles e que a xente teña máis interés en coñecer a esos, a esas persoas que, que poñemos con con rabos e, e e cornos. Pero sí creo que eh o que si sí, sí toca agora e facer unha transición, que tiveron que facer outros partidos, o Partido Socialista no 82, por exemplo, tamén, que é integrarse ben, porque o que non pode facer é gobernar institucións, etc., etc., sin estar nelas, sin saber integrarse nelas e sin saber convivir nelas. O éxito de Podemos estará precisamente eso. Como se está facendo de cara ás eleccións municipais, que son as primeiras, estáme facendo temblar as pernas. E a Pepe tamén, non? Sí. <laughs> eu iba a decir, iba a apostillar eh, que con esto non quería quitarlle a a Javier o, feito non de... Pa, no, non pasa nada, brava, non no, no, pasa nada, que Fecha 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 tí, eu <laughs> teño unha frase histórica <laughs> pero, pero, Milagros acaba de pronunciar outra frase histórica que ademais dá para, para unha investigación e para artículos de prensa Podemos é un proxecto de investigación, é mm -hmm. magistral de verdade, eh, para auténticamente magistral. Eu iba a decir que de Podemos lin entrevistas da maior parte dos líderes, do, dos, dos, das, dos cabezas que están aí, non? lín algún artículo de opinión deles, e lín todo o que aparece. de verdade, eu costame traballo, ou son moi torpe, que seguramente son moi torpe, pero costame traballo encontrar unha idea válida, válida para, para a gobernanza do país. É realizable. É realizable para a gobernanza do país. De verdad, e non é poñer ter medo eh, que ven o, o diaño, non. É simplemente que ofrezan algo que sea aplicable inmediatamente e que millore as de vida da xente. Mas non lle gusta que lle ven a contrária. Ti non, ves non, non, que, non. que Pablo Iglesias normalmente cando concede entrevistas, fala a él mm. e non admite eh, sí, preguntas-respostas sí, sí, sí. e cando lle fan non lle gusta e contesta sempre un pouquiño airado unha cousa de machista non? se bueno, preguntas por algunhas cousas pois, pois eu estou desexando que alguén de Podemos e as nosas tertulias e a ver se, é a xiña e eh, non será Pablo Iglesias pero será a xente de aquí de Compostela que tamén nos interesa moitísimo e, eh, e nada, espero que sexa como digo, Eh, moi pronto. Bueno, grazas os tres, a Javier, a Milagros e a Pepe por acompañarnos hoxe. Mañá, pois pues, volvemos o, cos temas de hoxe, non? Porque é o, é o que toca, non? O suizo do Códice, bueno, pois pues, o panorama electoral é o que vaya xurdindo, é o que xurda, que non se xa malo. Bueno, grazas a todos, mañá a mesma hora. ata entón, se xan felices. Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.